Segundo posto no concurso Ciencia e Calidade de monólogos científicos en galego. Eu estou flipando coa cantidade de agasallos que veñen co premio. Para empezar, o propio trofeo é unha pasada, pero veñen máis cousas. Un altavoz que o probei funciona de maravilla. Unha taza de Rei Centolo, que está que te cagas. A mí encantan as tazas para o café. Dous libros, un pouco máis infantil sobre os Reis Magos, que xa o lin, está bastante ben, non é só infantil, mestura un pouco o tema celta igual, cos Reis Magos. De feito, descubrín que o rei Melchor é de Carnota, do Monte Pindo, máis concretamente. Este libro non o lin, pero así pola sinopse, polas primeiras páxinas, parece ser que vai sobre unha muller chamada Concha que sufre moita injustiza. Digamos que a xente pensa que é mala, pero máis ben porque lle botan a culpa de cousas que non ten. Máis cousas, merchandising como unha libreta, un vale por unha camiseta de Rei Centolo, unha cata nunha cervexería, un xeado, unha mochila e logo merchandising, bolis, unha chapa, máis chapas e unha garrafa. Eu estou contentísimo con todos eses agasallos. Moitas grazas.